sería interesante intentar recuperar o hábito de cando en vez de facer unha conferencia sobre un tema que fora de interese, que tuverá un tipo de relación con Ribadeo, ben fora por relación directa coa súa historia, ben fora por ser un tema da actualidade que tamén nos afecta aos homens e mulleres ribadenses e venezolanos. E nun momento dado, empezamos con esa intención, vimos que realmente había interese, de feito, cada vez que facemos unha conferencia, unha charla, pois a afluencia de público ben podemos ver, como hoxe eu estou contentísimo, sempre se pasa a tensión de entre as 8 e as 8:30, que non me parece naide, porque temos todos o costume de chegar puntualmente, decir, bueno, o que pasa, cruzamos os dedos, pero chegan as 8:25 e claro, o sorriso empeza a aparecer porque a xente. A miña sorpresa foi que cheguei ao parking para conducir despois a José María Leal volver a casa do hijo Pancho, e cando chego, xa todo o mundo esperando, pois, xurito total. Moitas grazas por vir entón. Imos falar, procuramos así un título que tamén fora atractivo, pero xa ahora máis damando o autor, pois, o conso e a trata de negros na ría de Ribadeo do século XVI ao século XIX, o tema é ben interesante e, sobre todo, tamén porque nos mostra un pouco ese lado escuro da forza, entre aspas, neste caso da forza da actividade económica, porque moitas veces non é posible entender o desenvolvemento do sistema económico, pois sim, tamén botar unha ollada a esa parte non tan coñecida e recoñecer o pasado que houve, máis, sin mellor pretensión que a de desvelar a verdade que está oculta e que ás veces pode ser un pouco desagradable, pero hai que ter a valentía de mirar ao pasado para recoñecerse nel e, en todo caso, tomar nota do que non debe ser, se for o caso, neste caso penso que sí será. Pero, bueno, eso xa será materia do noso ponente, José María Leal. Que decirmos de José María Leal? Bueno, pois estive botando un ollado ao seu currículo e había bastante cousa que ler, non vou ler todo, evidentemente, pero sí que me gustou da súa figura é o detalle de ser unha persoa que, como docente, porque comparto nese sentido profesión, foi medrando académicamente, foi medrando profesionalmente, formándose cada vez con maior rigor e intensidade, e de ser un profesor de xeografía e historia, non sei se chegaxe a empezar na XB ou xa, te vou eu cando era a secundaria. Non, empecé por el sistema. Perfecto. Foi cada vez formándose máis, de tal forma que nestes momentos estamos ante unha persoa que, aparte de combinar o ensino secundario, tamén é profesor e titor na Universidade Nacional de Educación a Distancia na Delegación de Pontevedra, tamén é profesor investigador na UST, na Universidade de Santiago de Compostela, e ten feito moitísimas publicacións, todas elas referidas á actividade, así para buscar un titular, unha referencia xenérica, a actividade comercial, en as súas distintas facianas, enseña estudando a actividade dos portos no Cantábrico, os baluartes defensivos, ten dado xa moitas conferencias e charlas aquí na Mariña Luguesa en distintas vilas, en San Cibrao, creo que estive tamén en Viveiro. Entón, nese sentido, é unha persoa ben coñecedora do que fala e que ten traballado a fondo o tema e que, ademais, debemos decir que, canto foi o que este ano. Foi este ano tamén. Pois leiu a súa tese, foi moi ben recoñecida, e unha tese que agardamos que poida dar para unha publicación, porque aborda con todo o rigor e toda a seriedade, con datos precisos, froito dunha investigación moi minuciosa, a tese que nos vai expoñer hoxe aquí para nós. E que nada máis, non me estendo máis, moitas grazas José María Leal por ter interese por vir a Ribadeo a expoñer os seus coñecementos, nos encantados de acollerte aquí e de escoitarte xa. Moitas grazas. Bueno, boas tardes, vou falar en xenérico, así que non agardedes que estea con todos falo en xenérico, xa o digo. É un auténtico placer, cando cheguei aquí a porta e vin xente xa faltando 15 minutos e se equivoquei, aquí alguén está preguntado e tal. É absolutamente abrallante, sinto que haxa xente sentada ali, pero é que
De verdade que estou absolutamente engallolado polo vosso comportamento. Vou ser moi irreverente, educado, pero moi irreverente, porque a historia, sobre todo a historia do capitalismo hispano contemporáneo, a historia da banca galega e hispana está baseada naquela foto da derecha, naquela foto. E cando plantexes unha publicación deste tipo na universidade, ocurre isto. Empezan a saltar chispas, medos, etc. Por ver a quen citas, mesmo un xornal, hai uns días que me decía, sinto moito, pero que non podo citar a Juan Francisco Gallego. Digo, porque non podes, é que non me deixan igual. Xa vos a idea de por onde van os tiros. Insisto, a banca galega, a banca hispana, está feita o que vedes aquí. A outra foto non leva mala baba, pero si podería levala. Eu falo do corso, que xeralmente a historiografía non só galega, sino a historiografía universal falan de dos corsarios. Pero non houve corsarios. Pois si houve corsarios de encima, pero de eso escoitaredes moi pouco ou nada, e máis. Ides a escoitado hoxe por primeira vez. E vou vos a dar nomes, e vou vos a decir, ou non porque sei que me invitaxedes a unha xornada sobre historia. Sí, para o gran, pero podes facer os 25, Entón vou vos a citar solamente, porque se vos conto hoxe, o conto xa non gusta. Ou mulleres cosadas. Curiosamente, as dúas que encontro son de Ribadeo. Por fin viudas, eran viudas as dúas. Por fin viudas. Vou seguir contando cousas. Veña, cando presento a tese, saltaron chispas. A tese esta, que vedes aquí, este título, que de lo verán. O Cantábrico, século XVIII, o mapa de Alcalá Galiano. É absolutamente, como dicirlo, é absolutamente indignante que a historiografía galega sobre a pesca, o mar, o comercio marítimo, sobre os salgados, sobre o corso, etc., se esquecera deste mar. É como se durante a oroxenia alpina, alá polo terciario, hai 20 millóns de anos, estas terras fundiran e non existían, porque a historiografía galega dos grandes dinosaurios concentrouse toda no Atlántico, do Golfo ata Ferrol, Coruña, ata as rías do sur, Vigo, a Coruña. Cando quixen sacar bibliografía para orientarme como empezar a estudar a pesca, o salgado, o comercio marítimo, non había nada, absolutamente nada. Hagas un libro de Mejide Pardo, que se publicara no 71, e englobaba dende aproximadamente do Barqueiro ata Ribadeo. Fora disso non había nada. O único que encontraba eran monografías de ámbito local, como esta maravillosa Ribadeo antigo de Lanza. Si imos a Viveiro exactamente igual, pero non había absolutamente nada. O Cantábrico desaparecera do mapa, literalmente. E cando expuxen estudiantes do tribunal que xulgou a miña tese, anoxáronse comigo. É usted un irreverente. Pois vou non ser, evidentemente. Porque logo son asturiano, así que se me escapa algo do español, non pasa nada. Vou ser irreverente. Afortunadamente, independentemente de quen a escribira en esa tese, un tal Leal Bóveda, fai un percorrido durante o século XVIII e XIX de todo o que foi a actividade económica, pesqueira, da salga, etc. E sobre todo do comercio marítimo, dende Cariño ata Ribadeo. E as conclusións ás que chego son que os portos do Cantábrico, con Ribadeo a cabeza, que é o porto por excelencia, o porto comercial,
Viveiro vaise a especializar en pesca, especialización que lle quitará logo Celeiro, pero Ribadeo, sin descontar a pesca, que tamén se esquecen, os historiadores esquecense de que aquí había pesca e había matriculadas, logo explico isto, mulleres que pescaban, que estaban dentro do propio gremo pesca, pero non vou adiantar máis porque logo non vos vou a contar novedades no verano. Pois esquécense de que en Ribadeo había pesca. Fora deso, a máxima a que chego son tres. Unha, tanto para os austrias, deixaos ir, foronse, xa tardaron en irse, como para os borbóns, que chegaron, non vou a decir o que penso a continuación, tan só viron en Galicia como unha fonte de aprovisionamento de vituallas. Conto, século XVII, estamos en guerra continua con Flandes, con Holanda, etc., porque se queren independizar da nosa coroa. Os terzos, o exército que lle enviábamos ali para sofocar esas revoltas, os últimos portos que tocaban cando iban cara a Flandes eran estes. E para iso querían os portos da Mariña e de Ortegal os austrias, para que esas armadas, esas escuadras, levaran consigo que augas, as carnes coas que alimentara a tripulación, e sobre todo froitas. Ocúrrese vos por que froitas? O escorbuto, a vitamina. Era o único que lles importaba. Mais, levas de homes, encher eses barcos con homes para leválos a Flandes. E en este contexto de vituallas, levas de homes, etc., impoñernos impostos. Nada máis que eso. A cambio deso, nunca, estes reis nos colocaron un só barco da Real Armada controlando que a Royal Navy, que nos deu papelo, se puxera aí diante do castelo de San Damián en 1719 e casi esnaquizara Ribadeo. A cambio de todo eso, nunca nos puxo un só barco. Nunca. Da torre de vigilancia que hai cerquiña de Illa Pancha, en canto vían unha nave extraña, xente do común de Ribadeo, obrigados a facer garda salir 24 horas, inmediatamente encendían unha fogueira con toxo, con xesta que fixera lume, moito fume, para que inmediatamente as campás da igrexa tocaran arrebato, e homes e mulleres con paus, porque non había outra cousa, baixar a defender Ribadeo. E si, a batería de canóns da Royal Navy. Mentres en Mondoñedo se mandaban emisarios urgentísimamente baixade a xente á playa porque non poden impedir que os ingleses entren, suban, etc. E sobre todo, sorprendentemente, e que non lleguen a la capital. Eso era o que lles importaba. As mulleres baixabades abaixo, as primeiras. Pois para eso era para que o que nos querían os austrias e os borbóns, para habituallar para homes e para cantos, pero non para defendernos. 1719, o rei nin se enterou de que Ribadeo estuvo a piques de ser completamente esnaquizado. Nin se enterou, pero o capitán xeral de Galicia tampouco. Eso era o que les importábamos. A outra nota definitoria é que os portos do Cantábrico, tanto Ribadeo como Viveiro, como Cariño, etc., van a estar sempre na orla dentro da actividade marítimo comercial do porto de Coruña e de Ferrol. Pero si, sobre todo, a partir de 1778, cando se produce o nomeamento da Coruña como centro, lugar de instalación do Real Consulado do Mar. Que significaba isto? Que hasta ese momento todos os produtos que viñan dende ultramar centralizábanse en Cádiz. E dende Cádiz distribuíanse o resto da península. E o mesmo, se queríamos enviar algo dende Ribadeo ata Uruguai, tiñamos que ir antes
a Cádiz, facer a ficha ali, logo tirar. A partir dese ano, descentralízase eso, créanse 11 portos novos que poden recibir ese produto, e o Real Consulado, un deles, establecese en Coruña co que se chamaba Real Consulado de Mar. A partir de ese momento, os de Ribadeo xa non tiñan que ir a Cádiz, ian a Coruña. Explícome, non? Entón, esa dependencia do Real Consulado vai ser importantísimo. Ímolo ver con textos. Por certo, cando vexades letra en cursiva, son textos orixinais. Unha característica que xa vou adiantar. Esta historia que vos conto está feita exclusivamente, suliño, con arquivos de Pontevedra. Se me ves a falar de Ribadeo, que saiba eu, isto está en Lugo. Aquí hai un arquivo histórico provincial fabuloso, por supostísimo, useino. Pero todos os textos que vou a usar son do arquivo histórico de Pontevedra. O que significa que Ribadeo está inserido dentro dos tráficos comerciais marítimos da península e de Galicia dende o século XVII. E que se enviaba algo dende ultramar cara a Vigo e había problemas, antes recuncaban aquí, porque había que reparar aquí. Ou se había ventos, o que fora, ou se o corsario inglés que nos agarraba aí, nos perseguía, entrábamos aquí. Ribadeo estaba inserido, metido xa dentro das rutas comerciais, tanto galegas como hispanas, incluso dende ultramar, dende o século XVII. Fixadevos, por que o sabemos? Polo que chamamos as protestas de mar. Que pasaba? Cando un capitán viña con cargamento e había mal tempo, acosaba o corso, etc. O armador de ese buque, se se perdía a carga, facíalle pagar o capitán esa carga, e que perdeche esa carga. Entón, cando el chegaba a porto, despois dun incidente por mal tempo, por o que fora, facía o que chamamos unha protesta contra la mar. Que era ir o notario e decirlle: vengo desde tal sitio con tal carga fletada por Juanito Pérez, pero a la altura de Ortegal tuve malos vientos y me tuve que refugiar aquí. Es ese tiempo que pierdo esperando a que se pase los vientos, etcétera, que no me lo cuenten a mí. E así se cubría él a espalda. Imaginade que tiña que tirar ao mar as cargas de sal ou os fardos de liño, etcétera, para poder seguir a navegación, o mesmo. Que non lle cargara a él o mochuelo. 1805, escollín tres, para que vexades que tanto se imos dende o norte ao sur, como do sur ao norte, como dende ultramar, Ribadeo está sempre presente. 1805, protesta contra la mar dun capitán con carga de viño e aguardente de Alicante para Ribadeo, pero entra en Vigo por temporais, mal tempo, etcétera. Xa se cita como destino Ribadeo. 1802, ao revés, protesta de mar de capitán que sae de Bayona, Francia, con carga para Vigo, pero ten que recuncar en Viveiro e Ribadeo por contratempos de mar. Outra vez, Ribadeo como porto escala. E en ultramar, exactamente o mesmo. 1810, protesta de mar que fai o capitán da goleta Nuestra Señora de la Guía, cargada en el puerto tal, con añil, cacao, con destino a Ribadeo. Xa tiña, era un destino directo dende ultramar. Xa non tiña nin que pasar vía Coruña. Que, por os tempos, recunca en Vigo e dende ali fai a protesta de mar. Ese estar dentro das rutas marítimo-comerciais fixo que cara xa en 1750-54, cara Ribadeo conflúen, instálanse aquí unha playa de unha cantidade exorbitante de comerciantes asturianos, de Portuvega, dos Oscos, de Lastres, de Luanco, etcétera, para controlar o comercio marítimo que se facía dende Ribadeo. E aí xa van aparecendo apelidos que van a ser importantísimos no que vos vou a contar logo. Campo Amor, Raimundo Ibáñez, marqués de Salgadeiros, Villamil,
Outro, lembradeo, Villamil, lembradeo, outro que vai ser importante, Villapol, Cabrera, Méndez, etc. etc. Mais adiante aparecen outros, Fernández Cueto, Pérez Lebrón, Pérez Santamarina, o maior banqueiro que tivo Galicia no século XVIII. Instálase primeiro aquí. Pérez Villamil, Flores Villamil, etc. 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 Todos estes, aparte de controlar o comercio marítimo desde Ribadeo, fixadevos, funcionan, exercen a funcionalidade de axentes consulares dos países máis desenvolvidos en esta época, que xa comercian con Ribadeo. Por exemplo, Inglaterra, Portugal, Prusia, Francia, Austria, incluso os Estados Unidos. O que significa que o tráfico marítimo comercial de Ribadeo era amplio. Amplio. Curiosamente, todos estes datos, insisto, sacos de onde? Do arquivo histórico de Pontevedra. Onde Ribadeo está hipercitado, porque por aquí pasaban todos os envíos que dende Vigo se mandaban cara ao norte e viceversa, cando se mandaba un envío do norte ao sur había que resultar necesariamente aquí. A partir de 1778, cando se nomea a Coruña como Real Consulado del Mar, toda esa importancia que tiña Ribadeo en canto á instalación dos axentes dos que vos falei antes, vai a ir declinando. Por qué? Porque ahora a importancia está en Coruña, que é a que recibe directamente os produtos de ultramar. Van quedar... quen se marcha? Un importantísimo. Ramón Pérez de Santamarina, o banqueiro, insisto, máis afamado que tuvo Galicia no século XVIII, que se instala en Santiago para controlar a distribución do comercio na capital de Galicia. Era tonto. E a través do seu porto, Chema, Santiago non ten porto, pero si ten o porto de Carril, moi pouquiño. O primeiro ferrocarril en Galicia non é de conexión coa meseta, é Santiago Carril. Para que? Para que estes comerciantes que se foron dende Ribadeo e se instalan en Santiago exporten por aí a produción, o que fora, e fundamentalmente importen liño. Hasta este momento, 1778, Ribadeo era o principal porto importador de liño, de fibra de liño, do Báltico. A partir desta época, só se queda con Pérez Villamil, insisto, verdadero aquí, e sobre todo con Ibáñez Sargaredo. A decadencia de Ribadeo ia en relación inversamente ao crecemento da importancia de Santiago. O tempo que acuden mercaderes e comerciantes, acuden tamén capitáns de navío. E vai haber un que vai a ser importantísimo en esta historia que vos vou contar, que é Agustín e outras fontes falan de Augusto del Toral. É un asturiano de Lastres que se desplaza a Ribadeo e se instala aquí como veciño. Cousa rarísima, porque os del Toral en Lastres eran deuses, eran unha sala de comerciantes e mariños absolutamente deuses. Bueno, pois este home chega aquí e se instala aquí, fai a súa veciñanza aquí. Falaremos del logo. Vamos alá. Pero mesmo os propios capitáns nados aquí, veciños de Ribadeo, a partir de 1778, deixan Ribadeo e van cara a Coruña. Como sabemos? Fianza de navegación que otorga el capitán José María Álvarez de Ribadeo, do que chamarín la estrella para ir a Cádiz e mares de Europa, e ten como fiador armador a quen? Matías Varales, o Areal de Vigo, o Berbés, un dos comerciantes máis afamadísimos de Vigo. Vai a traballar para os comerciantes de Vigo. Ribadeo xa perdeu importancia. Outro, del Toral, fianza de navegación a América que otorga Agustín del Toral. Fixadevos, está en Vigo traballando para a veleira, o segundo comerciante máis importante de toda Galicia, pero siguen mantendo en documento de notario a súa veciñanza de Ribadeo. O que está en cursiva é literal, non cambiei nada.
vai a traballar a Vigo para un comerciante absolutamente impresionante, pero el figura e cítase así no documento vecino de Ribadeo, nin siquiera Pelastres, de onde era. Vamos alá, empezamos cos corsarios. Que é un corsario, que é un pirata? O pirata é Jack Sparrow, Piratas del Caribe. Por certo, pasadedes a atrapallar, son moi malos. La isla de las cabezas cortadas, con unha Jane Birkin Sol. Pirata, ela é pirata, capitana de barco. La isla de las cabezas cortadas. Quedadevos con esa película. Pasade das chorradas de Hollywood. Bueno, un pirata é un fora da lei. Asasina, asalta, rouba, etc. E se o pillan, pois aforcarano. Un corsario é un pirata legalizado. É o mesmo, pero cun carné, cunha patente que se chama así, un papel que pon: yo, rei de España, le otorgo patente de corso a Juanito Pérez para que se vaya contra los enemigos de la corona. ¿Qué significaba esto? En época de guerra, España entra no século XVIII 31 veces en guerra. Non facían outra cousa estos austriacos. Sempre estaban enfadados con todo o mundo. Xente rara. De ese número, 11 veces é contra Inglaterra, polo dominio do mar. Pero aí van a toparse con que a Royal Navy, amigo, é un enemigo tremendamente duro e potente. Máis forte que a Real Armada. Ben, se non puedo con mi enemigo coa Real Armada, que fago? Armo en corso. Dígolle a particulares que teñan barco, dígolles, yo te doy todos los cañones, el armamento. Los cañones, los fusiles, los sables, las pistolas que quieras, la dinamita, lo que te dé la gana. Vas a Ferrol, al arsenal, y lo coges. Y tú pones el barco. A cambio de eso, te vas a perseguir buques ingleses da Royal Navy daqueles países cos que estamos en guerra e cos seus aliados. O aliado principal dos ingleses na Península Ibérica é Portugal. Sen máis. Cando vexas un barco inglés, duro con el. Cando vexas un barco de Portugal, duro. A cambio deso, só me tes que dar a min a coroa, o que se chama o quinto real, unha quinta parte dese produto. Pero o que se consigue co corso, a coroa o que vai a conseguir é cortar as vías de suministro de bens, de armas, etc., do rival, do inimigo. E pola outra parte, a parte que lle dá estopa aos ingleses, deronos moita, a parte que lle dá estopa aos ingleses e franceses, cando entramos en guerra con Francia, recibe o quinto real, que é moito carto. O sea, o negocio redondo. De aí ven a patente de corso. Sin ese carné non podes facer corso. Se non serías un pirata. Orella, a guerra do asento e da orella de Jenkins. Ribadeo vai a protagonizar escenas de corso a patadas en estes anos contra Inglaterra. Os ingleses queren introducir barco dentro das propiedades dos hispanos en ultramar e os hispanos non queren que vayan ali cos ingleses. Guerra, como sempre. Ben, 1744, aparece un capitán importantísimo, veciño, nado aquí, residente aquí, Domingo Alejos Cotarello. Aparece como capitán do corsario Nuestra Señora del Carmen, armado por un comerciante de Ribadeo, José de Trápala. E fixadevos que sempre aparece a postilla de outros no documento. Comerciantes que se van dedicar ao corso pero que non queren figurar. Porque eso de ser corsario dá mala fama. Ben, de Ribadeo apresan o navío La María de Nantes e condúceno a Ribadeo. Isto significaba que unha vez que atracaban aí, en Vilaselán, facíase a venta, era unha poxa. E a esa poxa acudían comerciantes de toda Galicia, E se non chegaban, o que facían era un poder por escrito para que, por exemplo, unha muller, la viuda de Villamil, fora a poxar por eles.
do que se pagaba se lle daba logo un quinto a Real Coroa. Aparece xa este Domingo Alejos. Seguimos andando no tempo. Este home non só vai a ser capitán de corsario, sino armador. El vai a poñer o barco, vai a armar o barco e vai a ser o propietario de ese barco. Pero non vai a ir, en este caso, como o capitán dese barco. Por exemplo, Caetano Blanco Casariego de las Figueras, aí en frente. Abro un pequeno paréntese. Non podedes disociar nunca na historia de Ribadeo a pertenza a esa ría. Porque os de Figueras, Castropol, toda a zona occidental de Asturias, aínda sendo asturianos, viñan a matricularse na matrícula de Mar a Ribadeo. O epicentro administrativo de toda esta zona era Ribadeo. E non podemos disociar os de Figueras, os de Castropol, con Ribadeo, nin Ribadeo con eles. Están íntimamente unidos. Vamos alá. En este caso, Alejos non é o capitán, é o armador. Armador con, outra vez, con outros, fixadevos en cursiva, con outros do paquebote. O paquebote é un barquiño con 2 pavos, non moi grande. Os barcos que facían corso debían ser de pequeno tamaño, móviles, moi rápidos, porque o xeito para ser rápidos e chegar rapidísimamente adiantar os barcos grandes que se querían adelantar. E, sobre todo, maniobrables, facer viraxes moi rápidos con eso. Eses tiros que vedes aí, ás veces sí se producían, sobre todo por posible presa, esa sí disparaba, pero o corsario intentaba disparar pouco, entre outras cousas, para non esnaquizar o barco, porque se o estropeaba logo, cando se fora a vender, o precio sería menor. Entonces, os tiros, cantos menos, moitísimo mellor. Abordaxes de noite, rapidísimos, a punta de sable, aquí, subir, atacar, etc. E logo, facer presos. A tripulación, salvo que sospeitaran que había alguén importante polo que pedir unha cantidade de cartos, un rescate, acababa nunha illa ou tirada ao mar ou donde fora. Cervantes se collido en Corso polos turcos. E como saben quen é un oficial da Real Armada, dinlle: "¿Quieres, señor rey, quiere usted volver a ver a su sargento que lleva consigo documentos de la corona?" E o rei dille: "Sí, pues suelte 400.000 pesos. Cervantes deliberado. Os outros importaban pouco. Vamos alá. Ben, fan unha presa o Cotarelo, fan la boleta con 20 pipas de aceite, viño blanco, etc. E o barco queda aí atracado. En tanto en canto non se fai... Explícome. Chega un barco apresado, atraca aí, e o comandante militar do porto, máis aqueles axentes comerciais que eran cónsules dos países, imaginade que apresamos un barco inglés. Baixa a velo o capitán do porto e baixa con el o cónsul de Inglaterra. Verifica que, efectivamente, ese é un barco inglés que trae cargamento inglés, entón, declárase buena presa. En ese caso, procédese a venta. Si se declara mala presa, pois porque non era un barco inglés, era sueco, declárase mala presa. E como o capitán e o armador incidan en 2 malas presas, van ao cárcere. Explícome? Vamos alá. Que pasa? Que os tripulantes do corsario de Cotarelo son xeralmente vascos, os máis aguerridos. Teñen fama de ser xente tremendamente aguerrida, para entendernos. Queren volver ás súas casas e vendede xa o barco, que queremos ir a regresar a casa. Bueno, e protestan. Cotarelo, outra vez. A ver, se non armo aquí ninguna. Cotarelo.
En esas datas, outra vez, Cotarelo volve a ser outra vez capitán de barco corsario, en este caso de Juan Francisco Cenzano, madrileño asentado en Ribadeo en 1740 aproximadamente, que se casa coa boticaria, con esta señora, Antonio Sanjurjo e Rubiños, cásase, quédase absolutamente con todo o patrimonio, e Cenzano arma en Corso, que outra vez volve a ser, digamos que tripulado polo alejos do que xa coñecemos algo. Estes documentos son de Lugo. Ben, efectivamente van a traballar o duro e apresan a un barco holandés aliado de Inglaterra cargado con diferentes xéneros e de novo non van a Vigo nin van a Coruña, traeno aquí, o que significa que Ribadeo era un porto importante. En esa guerra, un mariñeiro de Marín, Torneole, pero él escribe afincado en Ribadeo para andar o Corso. Venden de Pontevedra ata Ribadeo para andar o Corso, o que significa que a actividade corsaria de Ribadeo en eses anos era intensa. Venden, fan unha presa, el quere regresar a Marín, e dille, cando se venda esta presa, deixalle un poder a Pedro Trelles e Valdepares, comerciante asturiano afincado aquí en Ribadeo, para que cobre a súa parte. E aí vedes a gran falacia dos libros que falan sobre o Corso en Galicia. Hasta este momento, si leedes algo de Corso, de comercio colonial, La Coruña fue el puerto por excelencia de los corsarios, etcétera, etcétera, etcétera. A Coruña contabiliza entre 1798 e 1818, a época dourada, 51 armadores en Corso. Pero non citaron para nada, os autores que dixeron isto, non citaron para nada os 52 que ten Vigo. E se facedes conta todos os portos da provincia de Pontevedra, duplican en cantidade os portos da provincia de Coruña. Isto descubre un tal Leal Bóveda nun libro que espero que saia pronto. Ben, en todo caso, o que nos importa, Ribadeo con un de Viveiro, aí ten 5 armadores. En Galicia, eso é ser importante. Importante. Vamos alá. Para finais do 18, en principios do 19, a quen temos como corsarios aquí? Outra vez volvo a repetir, lembrádevos dos apelidos que vos dixen antes. José López de San Pedro. E aparece a primeira corsaria. Estádelo recibindo en, como se di? En primicia. A viuda de Pérez Villamil, aquel comerciante asturiano que se asentara nos anos 50-60. Morre, por fin viuda, e se dedica ao Corso. É unha corsaria tremenda. Por qué? Porque arma aquí, en Corso, pero a sabendas de que para 1800 o corsarismo está totalmente desenvolvido en Vigo por os portugueses, manda a ese corsario a traballar a Vigo. Os portugueses, cando queren enviar envíos de bacalao, o porto de Lisboa, o porto, etcétera, etcétera, a Londres, teñen que pasar a narices polas CIES. E ali están os corsarios de Vigo agardando por eles. E a viuda de Villamil, que de tonta non ten nada, envía o seu barco corsario armado aquí a traballar a Vigo. Faise de ouro. Sebastián é o Piñeiro este. Morre Piñeiro e a súa muller, Ramona Piñeiro, outra vez, por fin, viuda, arma en Corso. O que non fixera é, fai no el. Esta señora é tan absolutamente dura en esta actividade que cando hai un socio inglés que se asocia, que chega a perder a cabeza, é tan dura cando hai que repartir a presa, que este home di, es tan dura esta señora que no vuelvo a hacer un trato ya con ella. Es más, prefiero quemar la presa antes que volver a hacer un trato. A señora é de puño duro. E outra vez, viuda. Por fin, viuda.
Vamos a hablar. Del Toral, aquel de Lastres. Outra vez, a sabendas de que, afincado aquí, pero vai a traballar a Coruña. Fianza de navegación e corso de Europa, Norteamérica, Veracruz, etc. Agustín del Toral del puerto de Ribadeo. Vais a traballar a Vigo, pero sigues especificando en documento que del puerto de Ribadeo, non de Lastres. E vai a traballar con quen? Buenaventura Marcó del Pon. Este sí que é o number one dos comerciantes, dos corsarios, do que podades imaginar. Coloca o ali o rei, Carlos III. Vete a Vigo, por favor, é un catalán. E ordéname el corsario porque aí salen corsos como hongos, como fungos. E alá vai Buenaventura Marcó del Pon. Traballar con Buenaventura Marcó del Pon non era cousa baladí. Tiñas que ser moi bo para que te contratara él. Entre outras cousas, para ir de navegación en corso a América. Vamos alá. Outra vez, fianza de navegación que otorga Augusto del Toral, outra vez cos dous máis importantes, con Abeleira e Marcó del Pon. Outra vez en Vigo. Deixaran xa Ribadeo, pero seguían firmando como veciños de Ribadeo. E fixadevos agora, Buenaventura Marcó del Pon. De Vigo, arma en corso o barco o Neptuno en Ribadeo. E Buenaventura Marcó del Pon sube a facer barcos corsarios aos estaleiros de Ribadeo, porque eran moi bons. Ribadeo tiña que ser importante. Sí ou sí, porque senón os de Vigo non viñan aquí a gastar os cartos. Aseguro-vos que non. Ben, outra vez, aí andamos. Fianzas para corso dos de Ribadeo. Juan Alonso, outro, veciño de Ribadeo, pero traballando en Vigo. E Pontevedra, para outro importante, Cosme de la Isla Cobiana, de Pontevedra. José María Álvarez, outro de Ribadeo, traballando en Vigo. E fixadevos do que vos falaba antes. Buenaventura Marcó del Pon manda construir barcos corsarios en Ribadeo, como se nas Rías Baixas non houbera carpinteiros de Ribeira. A feixes, a patadas, pero non quere eses barcos. Mándaos a construir aquí. E quen é a intermediaria? Unha señora que se llama, fixadevos a discriminación. En todos os documentos que consultei non figura para nada o nome de ela. Figura sempre viuda de Villamil. Para nada. Xa adianto un pouco o que... Bueno, sigo. Aí vedes a outro, a Manuel María Pastor Icía, del comercio de Vigo, con outro capitán importante, Juan Alonso, de Ribadeo, que leva, por facer corso e navegación, leva un sexto da venta dese barco. E os Laper franceses, os maiores corsarios son os franceses. Saint-Malo, Nantes, Burdeos, etc. Fan sucursal en Vigo, pero fíxatemos se son malas preas. Si levan a presa a Vigo, deben de pagar ali o quinto real. Que fan? Como Francia está moi cerca de Ribadeo e de Viveiro, o que fan é non deixar o barco apresado en Vigo, deixanos en Ribadeo e en Viveiro. Para que en canto se despiste o axudante de Marina, inmediatamente largar o barco hacia Francia, ahorrándose cartos. Os de Ribadeo, que non son tontos, dinlle, sí, aquí te espero. Abarróanlle, colócanlle a babor varias lanchas e arman o forte de San Damián. Como vexas que sale, dispara. E colócanlle unha milicia con 200 homes guardando esas presas. En todo caso, o que nos interesa é que os franceses tiñan o Cantábrico como sucursal, dende a que distribuir os barcos ata Francia. Vou un poquinho rápido, veña. Guerras. A Coruña entra en crise e colapsa.
aquel renacer que tuvo en 1778 colapsa completamente porque estamos continuamente en guerra. Aquel monopolio que tiña con América desaparece. E decrétase o que se chama Decreto de Comercio de Neutrales. A Coroa, para seguir abastando as colonias, xa que estábamos en guerra, e nós non podíamos facelo, o que facía era que as mercancías que debíamos levarnos que foran embarcadas en barcos neutrales, alemáns, suecos, etc. Si eso é así, evidentemente rompeslle, esnaquízaslle o comercio a Coruña. Coruña entra en declive completamente, en cero, encefalograma plano, e a actividade comercial con ultramar vaise cara a Vigo. Ben, a que se van a dedicar aqueles comerciantes, Juan Francisco Barrié ou da Fundación Barrié? A que se van a dedicar, entón, se xa non teñen ese comercio? O contrabando, fundamentalmente. O corso, farmar en corso, e fundamentalmente a trata de negros. Negros. Outro paréntesis. Fundamentalmente negras. Vamos alá. Empezamos coa trata. En este plano, aí tedes, fixaros, a entrada da ría de Vigo, a ensenada de Redondela, esta é a ponte de Rande, por onde pasades cando ides a Vigo, este sería Vigo, estas son as CIES. Por aquí pasan os barcos de Portugal cando queren subir a Inglaterra. Aquí están os corsarios hispanos. Vamos alá. Polo Tratado de Utrecht, cando se acaba a Guerra de Sucesión, cando chegan os Borbóns aquí, para chegar aquí, cedemos o que se chama o navío de permiso. Era que un barco inglés de la Compañía del Mar del Sur tiña permiso para ir con 500 toneladas de mercancías 2 veces ao ano a levar cousas ás colonias nosas. Pero o peor era que podían introducir 4.800 esclavos durante 30 anos no que era ultramar. Foi o que se chamaba asento de negros. Os británicos copan o comercio de negros. Donde venden? Fundamentalmente en Jamaica, fundamentalmente en Cuba e Nova Orleans, para as plantacións do sur dos USA. E así xustificaba vamos a deixarlo así, Juan Francisco Barrié, para xustificar a dedicación de él e doutros máis da Coruña á trata, di me voy a dedicar a esto atendiendo a la situación deplorable que se halla en nuestro comercio y teniendo la noticia de que algunas expediciones dirigidas a la costa de Guinea a efecto de conducir negros a La Habana había producido decentes resultados, sin vergüenza. Decentes nada, eran auténticas fortunas. Así justificaba él a entrada, a baixada dos galegos, dos hispanos do Golfo de África. Vai pasar algo que vai a beneficiar a esta xente. 1807, os ingleses abolen a trata de negros. Non confundir coa escravitude. A escravitude sigue sendo legal, pero abolen ir a África a por negros. Se terminou, xa non vamos máis. Ese burato que deixan eles, vamos a ocupalo nós. O máis afamadísimo este do que vos veño falando, Juan Francisco Barrié, que é o bisavó, que foi o bisavó de Pedro Barrié, Fundación Pedro Barrié de la Maza, Conde de Fenosa, etc. Ben, o tipo encarga unha flota, a construción dunha flota enorme de 5 fragatas, non sei cantos barcos máis, etc., en Nantes, en Francia, para dedicar exclusivamente a trata de negros. Aí empeza o que se chama o comercio triángulo, que sería este: saír da Coruña, ir ás costas de Guinea e tirar inmediatamente a La Habana. Coruña, Guinea, La Habana, o comercio en triángulo. Aí vendíamos absolutamente todo, incluído o barco, e librámonos completamente de responsabilidades.
A eso se van a dedicar. E tiñan a desfachatez e a sinvergüencería de que cando ían por un barco de escravos, xa de vos os escravos negros aí no barco, facían un esboto, facían pregarias a ese noso señoriño, alá arriba, noso señoriño, por favor, que cheguemos a Cuba, que non perdamos ningún só escravo, pero non por criterios humanitarios, porque un escravo podía costar 40, 50 pesos, unha auténtica barbaridade. Pois alá o noso señoriño moitas veces non lle facía caso, e o barco naufragaba, e outras veces, desgraciadamente, como os negros iban encerrados abaixo, morrían por infeccións, etc. Mentres que os ingleses e os deixaban subir a cuberta, a airearse, etc. E levaban médico ciruxán dentro da tripulación, os hispanos de subir arriba nada. E non levaban nin siquiera médico. Vamos alá. A primeira e principal escravista, a raíña Isabel a Católica, con Ribadeo, 1501. A raíña de Castela, la católica, suliñado, la católica, ordena a Alonso Ramírez de Villascusa. En aquelas datas Galicia non ten representante directo nas Cortes de Castela. Facemos a representación a través do correxedor de Valladolid, que non se enteraba de nada do que ocurría aquí. Bueno, pois, a raíña que sabe que di: oye, Alonso Ramírez, vete a ver al conde de Ribadeo porque sé que tiene una esclava que hace unas conservas estupendas y me la quiero apropiar. Dile que ponga precio. Ramírez, Villascusa, ven a ver o conde de Ribadeo, e o conde de Ribadeo dille, anda, déjame en paz, non lle fai caso. A raíña encoleriza e dille, vaite outra vez, fixadevos. Al tiempo que hablardes al conde, tened manera como no la puede esconder, que non a esconda, e como logo se vos entregue, ollo, que non a esconda, que non a leve, que vos la entregue, ollo, se non o quere facer, toma a ti pola forza, e tráema. A raíña 1501, a primeira esclavista. E ese párrafo é o párrafo último dese documento que está en Simancas, que, bueno, que xa fixen eu a traducción, non tedes por que eso. Séculos XVII e XVIII, os centros de escravos por excelencia, de escravos negros e mouros, son A Coruña e Pontevedra. En Pontevedra van a vender os portugueses pola proximidade xeográfica, e na Coruña os holandeses. Vendían individualmente e en grupos, con preferencia de escravas, chicas, mulleres. Quen eran os compradores? Os que tiñan cartos, evidentemente, porque non eran baratos. Nobres, a nobreza. Persoal da administración da coroa, ides velo agora. Militares, capitáns de mariña, que levaban consigo escravo, fundamentalmente escrava, para o que estades imaginando. Vou rápido. E, como non, con a Iglesia hemos topado. E máis, con el Santo Oficio. Ben, vamos alá. Vigo, vou rápido. Véndese unha escrava negra por parte de Pascual Guedes, de Oporto. A quen? A José Montero de San Miguel, administrador de los reales alfolíes de la ciudad. O sea, quen controlaba a venda do sal. O maior prevaricador e contrabandista, pero administrador da coroa. Fixadevos. A escrava, 10 anos, eleva un sinal no brazo e outro no peito. Non é, eso o documento dio eufemísticamente, non é un sinal, é unha marca a fogo. O Santo Oficio, 2 escravos en Vigo, 16 anos, un con sinal no peito no que consta un número, seguramente que non o fixo tropezando cunha rama, e outro de 15 anos tamén con marca. Quen o compra? Quen vende? Tomás Oliveira, portugués. A quen? A Marcos Parcero, familiar del Santo Oficio, a Inquisición. Esta debía ser importante, algo debía ter esta escrava. 1661, a venda da escrava negra de nome Isabel. Éramos tan vos que os negros e negras
ellos moi paganos porque nacieran en el África tropical, como non tiñan nome, o primeiro que facíamos para a súa salvación era evangelizado, colocarles un nome cristiano. Ben, dito eso, 14 años de idade, por un señor xenovés veciño de Cádiz, pero residente na Coruña, porque sabe que ali se venden moi ben esas escravas. Por 350 pesos, unha barbaridade, nin a Mancio Ortega. Unha auténtica barbaridade. Perdón, canto sería o equivalente a día de hoy? Multiplica aproximadamente en esa época por 400 reais. Xa che digo que en aquela época foi algo eso. Ben, calcúlase que entre aproximadamente finais do 18, principios, a primeira metade do 19, entre Portugal, Gran Bretaña, Francia, Holanda e España, introduciron en América 12 millóns de africanos para traballar onde? Nas plantacións de azufre e café hispanas. Pero que traballaban no sur dos Estados Unidos? Algodón e fundamentalmente o tabaco. Gran Bretaña vai a decretar o fin da trata. Por que? Porque agora xa ten posesións en Asia. A India, Exipto, e quedalle aínda Australia. Xa non lle importa América. Ese baleiro ocupámoslo nós. E fixadevos como se xustifica a escravitude en Europa. Ali, a dereita, vedes a liberdade europea, o librecambismo, o liberalismo europeo, con esas as de Anxo, cunha especie de doctrina divina, impoñendo a súa autoridade moral e académica sobre los negritos del África tropical que solo sirven para llevar fardos de negros. A alegoría é absolutamente expeditiva. Vamos alá. De onde saen estes escravos? Fundamentalmente do que hoxe coñecemos como África subsahariana, o Golfo de Guinea actual. Aí tedes o comercio de triángulo que facíamos antes. Dende a Coruña baixamos ata o Golfo e inmediatamente allá. E fixademos que se debía facer en cursiva. Que todos os individuos oficiales e tripulacións van obligados por los respectivos sueldos que cada uno se señala a embarcarse con el citado bergantín tal, y a seguir a cualquiera de los puntos de la costa de África a tomar cargamento de negros. Y enseguida, o sea, rapidísimamente para que no morran, sin continuar su navegación al puerto de La Habana. Y hacer allí su descarga y en donde verificado finaliza el presente viaje. Se acababa a responsabilidade dos armadores. Aí tedes en planta, arriba, a distribución dun sollado de negros. En alzado, aquí debaixo, a mesma situación. Que llegando a la costa para tomar cargamento de negros, precisamente, habrán de dormir a tripulación, fixádevos. Antes de chegar a África, podían eles dormir aquí, baixo coberta, nos sollados. E tiñan prohibido total e absolutamente levar un petate grande, o imprescindible, un petatiño. Por qué? Porque ese oco que ocupaba o petate, unha vez que subía o cargamento de negros, ia ser ocupado por outro negro máis. Non podían levar nin cargamento. Ben, unha vez que chegan a África, a dormir arriba. Respecto que el armador, fixadevos, quiere premiar a los que se hayan comportado bien, es justo que por el contrario, fixadevos que falacia. Si algún individuo de la tripulación llegase a pegar o dar golpes a algún negro y por ello se desgracie o muera, será visto y es condición que perdera os cartos, etc. Non lles importaba nada aos criterios humanitarios, non lles pegues por criterios humanitarios, non lles pegues por aquilo de non mo deformes ou non mo mates, que era o que lles importaba. Insisto, son documentos orixinais. E fixadevos
a parte da paga, se remunerará con 4 pesos fuertes por cabeza de negro que llegue a La Habana. Aqueles que chegasen, a parte do que che pagaban, 4 pesos máis por cada un vivo. E resulte vendida, bueno, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, procurábase mediante cartos que se respetara vamos a quitar respetara, que se procurara que chegasen moitos negros vivos, porque eso significaba maiores cartos. Negras, imos con elas, en este sentido, que todos van prohibidos de mezclarse directa ou indirectamente con las negras, pena de que el que fuese osado a excederse este particular será tratado con el máximo rigor. Esto, si me permitides a expresión, se lo pasaba por el arco del triunfo. E tiña unha simple explicación, non pensaban na negra, na violación, nin moitísimo menos, na salvación da negra, nin moitísimo menos. Ides ver por que tiñan prohibido mesturarse coas negras. Evidentemente, mesturábanse, violábanas, facían absolutamente de todo. Arango e Carreño, un latifundista e terrateniente con plantación asturiano que vive alá, en Cuba. É curioso que esta xente, abro outro paréntesis, é curioso que estes tipos, os donos de plantacións, etcétera, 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 cando recuncaban en España, o rei, por alguna razón, outorgáballes o título de marqués, conde, duque, etcétera, etcétera. Marqués de Amboaje, señores, ides a Ferrol e tedes unha escultura ali en plena plaza de armas, un poquinho máis abaixo, Marqués de Amboaje, por facer isto. E ides ver o que decía él, e ides comprender por que se impedía, se quería impedir que as negras non fosen violadas. La esclava preñada y parida es inútil muchos meses, es decir, non traballaba. Y en este largo periodo de inacción, su alimento debe ser mayor y de mejor calidad. Esta privación de trabajo y aumento de costo de la madre sale del bolsillo del amo. Os criterios humanitarios esqueceremos dela. Os mariñeiros e tripulantes que se encargaban de vigilalos, etcétera, etcétera, importaballes isto, nada, porque unha vez que se chegaba a La Habana, vendían e pista, e responsabilidades al maestro armero. Non lles importaba absolutamente nada, rapidísimamente. Lembrades aquelo de que os españoles non deixábamos subir arriba a superficie os negros. Había un capitán asturiano, Morán, que non por humanidade si os deixaba subir, sino por experiencia. Fixera 5 viaxes xa a África e el sabía que se non se subía arriba, se non se higienizaba o sollado, unha simple infección en significaba a perda absoluta do cargamento. Era un tipo que levaba en cada viaxe 550 negros. Unha auténtica barbaridade. Non unha lata de sardiñas, era aínda máis isto. O que facía entón era subilos arriba, interesáballe, porque aparte dos 120 pesos que iba a cobrar, ibanlle dar un 4% do valor de cada negro situado xa na plantación. E un negro esclavo para que el vendera por cada expedición, fora home ou fora muller. Este home sí facía que subieran arriba. E máis, utilizaba negros como parte da tripulación, sobre todo como intérpretes. Cando se chegaba a África, necesitábase xente que coñecera os dialectos, e por eso utilizaba negros. Curiosamente, a Ambrosio e Pablo e a Morán vanos a retribuir con 30 pesos mensuais. Non lle chegarían a nada, porque unha vez que chegan a Porto, a La Habana manda vendelos. O que non quere decir que as sublevacións dos negros non se produciran. E producíronse moitísimas veces. Aí tedes o motín
barricado, como a tripulación de negreiros é tirada completamente ao mar. Vou rápido, porque senón non vamos a eso. Ben, sí, xa o sei. Nomes, voulle poñer nomes, e eu acuso, a historia acusa a estes tipos dos que vos vou falar. Contrata de navegación para la trata de negros bozales. Aqueles que se lles poñía un bozal para que non gritaran e non falaran toda a travesía. Francisco Barrié, asturianos a patadas, Darría a patadas, Domingo Fernández de Castropol, Francisco Fresno de Las Figueras, outro viaxe, Bernardo González, Francisco López, Francisco Blanco, Pablo García, José González, etcétera, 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 de Las Figueras. Outros tantos, de Las Figueras. E aquí aparece un derribadero. A outra banda desa ría chea de xente implicada. Son os que copaban a tripulación. Contramaestre, o cargo máis importante da navegación. Era aquel que controlaba os ventos, as viraxes, etcétera, etcétera, etcétera. Imprescindible, un contramestre. José Regueiro, de Ribadeo. Outro, Domingo Fernández, de Ribadeo. Francisco Casariego, de Ribadeo. Alessandro Porben, capitán dun buque negreiro. Eleva consigo o seu irmán, Francisco Porben. Francisco Millares, de Ribadeo. E aí tedes unha sección en ese barco do que sería o transporte dos negros. Imaginadevos eso nunha travesía que duraba aproximadamente en condicións normais un mes. Vou rapidísimo, rapidísimo. Os galegos aproximadamente en 50 anos colocamos ali 7.000 escravos, un incremento en prezo entre o 2, casi o 400%. E negreiro o tripulante? Evidentemente, como o capitán, porque o tripulante é quen se encarga de vigilar, de controlar os negros, os que apalea, os que viola, etcétera, etcétera, etcétera. E ides ver, para finalizar, o que facían as negras, o que se facía coas negras cando chegábamos ali. Esteban Santa Cruz de Oviedo. Casa de criollos, casa de crianza ou de criollos. Aquelas negras embarazadas que iban a dar a luz, sobre todo cando se proíbe o comercio de escravos completamente, non podemos levar esclavos, porque nos persiguen. Non hai problema. Poñemos a parir literalmente as negras. Unha vez que paren, amamantan, etcétera, etcétera, métenlle o fillo na casa de criollos. A ela botan a traballar e eses nenos son cuidados, educados, entre comillas, para ir á plantación por outras negras. Na casa de criollos deste home, 80 criollos entre 1 e 10 años. Vou rápido. Oviedo. Este home tiña relacións sexuais absolutamente con todas as súas escravas. Absolutamente con todas. De aí que a súa plantación incrementara o número anualmente en 30 persoas. Sempre. Non sei o que pasa con, bueno, supoño que tal. Bueno, rapidísimo. Fixadevos ata que punto chegaba a violencia, a barbaridade co esta xente. Fixadevos, como algún negro se namorara de algunha negra coa que el tivera relacións, 560 azotes, e le aplicou al tercer día planchas de hierro candente cuando estaba moribundo, a Enrique. Que pasaba? Acá, incluso non só as marcaba, sino que la Florencia Rodríguez queixase ao capitán general de La Habana de que su amo le puso 3 argollas en la parte más secreta de la naturaleza, ou a mulata Inés, después de haberla tenido como amante, literalmente, quería facer o mesmo. Finalmente, arte. Recomendo vos entrar en internet e buscar este nome.
Cara Elisa Walker, unha negra, artista negra actual que se dedica a facer siluetas, aí tedes varias. E a súa máxima di que o actual Estados Unidos, o actual benestar dos Estados Unidos está baseado exclusivamente na explotación dos esclavos africanos sobre os cadáveres, sobre os que se erixen. Aí tedes unha escena absolutamente deplorable onde unha negra dalle gusto sexual a unha parella de Dios mío, de esclavistas. Ou non, as imaxes son o suficientemente elocuentes. Dito eso, moitas grazas polo vosso aguante, porque levamos xa como unha hora, non? Sí, sí, Ben,